cun amigo onde falábamos de vulnerabilidade. Eu son moi defensora de que hai que amosar a vulnerabilidade. Claro, esa idea de que se ti lle amosas a alguén pois as túas debilidades, podes usar para te lastimar. Estaba un pouco aí o debate de que se fai e que non se fai, non? Home, eu non creo que tes que coñecer a alguén e amosarte xa, pero o proceso de coñecer a alguén sí ou sí ten que levar o ir amosándote dunha forma auténtica. E si que é certo que esta sociedade líquida que diría Bauman, non? Escapa, a xente escapa de amosarse vulnerable. Está moito esa idea de que te poden lastimar. Eu dicíalle que efectivamente, cando ti te amosas dunha forma auténtica a alguén, esta persoa pode lastimarte. Mais creo que é un risco que ti tes que correr. Ata que ti non te amoses vulnerable con alguén, nin a persoa te coñece, non lle estás dando a oportunidade de coñecerte de verdade, nin tampouco ti vas coñecer a persoa de verdade. Poño a miña vulnerabilidade aquí diante de ti. Eso sí é unha proba para un vínculo. É o que ti decides facer con isto que eu che amoso. Que son eu auténtica. Daquela, evidentemente, non podes ir pola vida e amosarlle a túa vulnerabilidade a todo o mundo. É seguro que, ao mellor, no contexto laboral, pois ti non o vas facer. Hai contextos onde non te vas amosar aí. Pero con aqueles vínculos que ti pretendes que sexan importantes, non? Que se convirtan nunha amizade fonda, nos vínculos de parella, aí sí ou sí. É dicir, e senón, pois caemos neste amor líquido que di Bauman, non? É dicir, onde todo é superficial, conectamos, mas non creamos un vínculo. E o vínculo é algo así como está vivo toda a vida. Eu, ao longo da miña vida, pasaránme moitas cousas, haberá novas feridas, e eu, pois a unha persoa que xa está na miña vida, voullas ir amosando. E se en algún momento esta persoa decide usar iso para facerme mal, xa estaría. A persoa xa se retratou. E non di nada de min. E daqui pasabamos a outra idea que é, a que eu digo sempre, ti non tes que explicarlle a alguén como és. Si é certo que temos estas conversas onde pois eu son así, a min gústame facer isto, a min isto non me gusta, cando me fan... Pero é que iso non é explicarlle quen ti és. É unha parte de amosar a túa vulnerabilidade. Aquela falábamos deste, cando ti ves que a persoa non... Pois se ti estás amosando e a persoa non lle gustas. Ou ao mellor a persoa xa decidiu facerche mal. Bueno, pois... Nós moitas veces ímonos esforzar por dicirlle a esa persoa: mira que boa son, mira como fago, mira como te cuido, mira que... Eu, por exemplo, aí sí que creo. Eu creo que ti non debes explicarlle quen és a unha persoa que xa te está vendo. Hai un momento onde ti compartiches tempo, conversas, risas, bágoas, dramas e comedias cunha persoa, e ti, pois, ao mellor ves que ese vínculo non vai. Ti non tes que dicirlle a esa persoa quen és. Se ti foches auténtica, se ti foches quen és, que sentido ten explicarllo? É que hai xente que está diante de ti e non te ve.
E non te ve desde ese punto de líquido, de sociedade líquida. Que esta persoa precisamente non quere profundizar. Non quere profundizar e xa está. O mellor ti eres auténtica e vulnerable e xenuína, pero a persoa non o está sendo. E a persoa que non é auténtica e xenuína contigo non pode velo en ti. Isto Carl Jung explicaría moi ben. As nosas relacións son en grande medida un reflexo de nós mesmos. E se nós se supón que vemos na outra persoa, que eu non creo nisto ao 100%, non? Vemos na outra persoa o que hai en nós, pois a persoa nunca vai ver a autenticidade que hai en ti se esa persoa non a ten. Que pasa na sociedade líquida? Que todo o mundo é superficial, que todo o mundo está un pouco aí como disfrazada, isto que chaman agora masking, que eu digo, o masking está moi ben para certos contextos, pero ten coidado que o teu masking non acabe sendo falsidade. Onde ti o que és é a personaxe que se supón que se espera que sexas, é dicir, que ti estás performando a persoa que ti entendes que van querer. E eu digo sempre, se estás performando unha persoa que non és e a queren, non te queren a ti. E ti isto telo que soster no tempo. E iso vai causar unha insatisfacción en ti, sí ou sí. Bueno, o tema. Se eu agora te explico quen eu son, e quen eu son é algo subxectivo, porque eu, digamos que che vou explicar o que eu entendo que é relevante en min neste vínculo. Eu aquí sí que che estou dando unha arma terrible. E estas son as cousas que eu valoro de min contigo, vale? E agora expóñochas. E aquí a persoa ten exactamente o que precisa para manipularte. Isto que ti valoras, eu agora vou no louvar para que ti digas, sí, agora sí me está vendo. E despois é onde che vou dar tamén. E aquí entran, por exemplo, todas estas cousas de reforzos intermitentes que a veces son moi sutís, que non é unha persoa que anda entrando e saindo da túa vida, senón que está na túa vida e nos diálogos e nas interaccións está sempre facendo reforzo intermitente con estas cousas que a ti che importan. Así que eu teño claro, a vulnerabilidade é positiva. A persoa pode magoarte, sí, pero explicarlle a alguén que xa te coñece, que xa te viu, quen ti és, a persoa pode manipularte. Cousa que ca vulnerabilidade, en principio, non. Daquela, eu, defensora absoluta de que non se lle explique a alguén que te ten diante quen ti és. Eu son eu e a miña presenza xa me retrata. Eu xa non teño que explicar quen eu son. Por iso é moi necesaria a vulnerabilidade e tamén esa autenticidade. E amosar incluso aquelas cousas de nós que non son as que máis nos gustan, amosalas, porque sabemos que están aí, que fan parte de nós. E ti tens que quererme como eu son. Tamén con estas outras cousas, nas que, por suposto, sempre estarei tentando traballar en ser mellor, en levalo eu mellor e todo o que ti queiras. E senón, vínculo, non hai vínculo. Hai conexión, unha conexión líquida. E aí é cando acaba mañá. Isto acaba mañá, porque aquí non había nada. A conexión ti podela ter, vas unha noite a unha foliada, coñeces a alguén, e ese día pode ser, pero un subidón, a conexión.
A conexión é fácil. Se ti logo comezases un proceso de coñecer esta amiga, aí terías que crear un vínculo. O vínculo créase e mantense o vínculo, é un fogar. A conexión non. O vínculo é un fogar. E ti deberías, cando te vinculas, deberías de querer que ser ese fogar. E o vínculo como fogar que é, constrúese e mantense. Témolo limpiño, cando se avaría unha billa e está perdendo unha gotiña de auga, nós reparámola. E se deixamos de reparar todas esas cousas, que serían todas esas conversas incómodas, todas estas cousas que temos que reaxustar ao longo da nosa vida, ese vínculo, que non é vínculo, é unha casa en ruínas. É unha casa onde non podes ter calidade de vida. Porque o vínculo, o amor, a amizade, é un fogar ou un lugar inhabitable.